Remata a semana, pero non sen antes achegarnos ata o IER Ramón Cabanillas para coñecer de cerca que é iso do bacharelato de excelencia que neste curso participarán uns 12 estudantes cambadeses. Lo único que pedían era que necesitábamos que algún profesor de universidade ou bien un centro de investigación dirigieras un trabajo de investigación para los alumnos de primero de bachillerato que seguiría después en segundo. O sea, esto es para primero y segundo de bachillerato. Nosotros nos pusimos en contacto con el Centro de Investigación de Ribadumia de Vitivinicultura y bueno, estuvieron de acuerdo en echarnos una mano, entonces lo solicitamos y nos concedieron este bachillerato. Nesta primeira edición o proxecto é puramente científico, aínda que non desbotan a posibilidade de que nas vindeiras edicións poida dirixirse pola rama de humanidades. Hai que traballar un pouco pola excelencia e a nosa intención, agora vamos poñelo en práctica este curso, a ver si en función de como vaya funcionando, como se vaya desenvolvendo, a idea é ampliálo tamén para humanidades. Estes rapaces cursarán o seu itinerario normal de bacharelato nun grupo máis reducido e dedicarán 2 horas semanais a preparación dun proxecto relacionado co entorno cambadés, a viticultura. A partir de diferentes levaduras. Entonces, así comparamos os resultados do viño usando as diferentes levaduras. Vamos por grupos a cada un facer un viño. Unha opción formativa que canto menos resultou interesante a este grupo de estudantes. Cando viñemos facer a matrícula propuxéronos esta idea e parece moi interesante a idea de ser poucos en clase e facer un proxecto de investigación. Pois as asignaturas van a ser as mesmas co resto dos cursos, pero temos que vir 2 horas máis para preparar o proxecto de investigación e algunhas veces vamos ir ao Centro de Etnoloxía de Investigación. Non sei, resulta moi interesante facer a investigación, aínda que non ten nada relacionado co que eu vou facer. Sexa como sexa, o que queda claro é que o saber non ocupa lugar e que estes cambadeses verán enriquecida a súa formación nunha das etapas máis importantes da súa vida, porque será o remate do bacharelato cando tomen unhas das decisións que marcarán en grande medida o seu futuro, así que moita sorte.